a exposición por parte do presidente da Xunta sobre o debate do Estado de Autonomía do noso país hoxe, pero parece que falaba de outro país, non? Fixo unha emenda á súa totalidade de toda esta xestión dos 2 últimos anos porque probablemente lle parecería aínda todavía máis increíble facer ese repaso de 4 anos, que leva como presidente e 17 anos que leva no propio goberno da Xunta. Esa Galicia real, pero que é absolutamente irreal, non é a que percibimos todos os galegos e todas as galegas, non? En temas absolutamente fundamentais. Falamos de vivenda, nin unha sola palabra para esas máis de 32.000 persoas que están hoxe inscritas no rexistro de demandantes de vivenda. O mensaxe do presidente da Xunta foi que vayan esperando, porque efectivamente as cifras bailan dun ano para outro, pero todo se adía ao futuro, á construción de novas vivendas. Non hai unha política real para actuar hoxe sobre a vivenda e, sobre todo, a quen máis lle afecta a ausencia desa vivenda, a xente máis moza. En sanidade, con listas de espera como non se recordan dende fai moitísimos anos, esa lista de espera que sopesa, sobre todo, no ámbito tamén da atención primaria, a mensaxe sigue sendo máis do mesmo, non actuar sobre a atención primaria e, por tanto, un mensaxe absolutamente pobre en materia de sanidade. Son dous problemas fundamentais que perciben os galegos e as galegas na actualidade.